decir, aberto ao mundo da lusofonía. Recoñecidos autores, Caneiro, Fernández Naval, Xurxo Alonso ou Millán Picouto, son algúns destes exemplos. É un premio que une e fai máis comunidade no marco de Euroregión Atlántica. Como exemplo desto, salientar a colaboración que se fai a través do gremio de Vilarrealense da Cámara de Vilarreal, cidade irmã de Ourense. Moitas grazas, moi bo día a todas e a todos vostedes, señor alcalde de Ourense, Fernando Fitas, poeta galardoado nesta edición do Premio de Poesía Cidade de Ourense, señor vicecónsul. É un placer celebrar o libro de Fernando Fitas, que resultou un gañador na edición, na última edición do premio, que únese o seu nome a poetas portugueses como José Manuel Teixeira ou Amadeu Batista.